Así, ficamos convencidos de que a saudade é un sentimento propio dos fisterres, onde se mantén unha indeclinable fidelidade á fremosura da esperanza, onde se persiste na rebeldía contra o despotismo dos feitos, onde se sigue no empeño de facer o mundo máis complexo, máis maravilloso, máis habitable. A saudade ten alén e endexamais pode conducirnos á desesperanza, porque coa ilusión do máis alá fuximos do mundo real e chegamos aos mundos ensoñados. Podemos crear países de fadas, paradisos de felicidades, até confundir a nosa terra co ceo. En fin, os povos saudosos non soportan o desespero, e por iso prefiren encher os ocos con door a deixalos baldeiros.